bo día. Imos a realizar o sorteo da segunda fase da primeira división autonómica femenina. Xogarase igual que na primeira, en dous grupos de 8 equipos, A1 e B1. No grupo A1 estarían os equipos Cafés Candelas, Baxi Ferrol Hotel Almirante, Aceites Abril Esclavas, Galogrín, Fenxa Celta U Vigo, PBB Singenta, 6 do Nadal Coia e Codigalco Carmelitas. No grupo B1 estaría a Compañía de María, Trivium CLB, CB Vilagarcía, Celtas Galicia Playa, CB Allariz, Salesianos Vigo, Apóstol Santiago e Autos Rodríguez Montes de Pordima. Imos a comezar polo grupo A1. Comezaremos primeiro coas solicitudes. Temos por parte do Ensino, solicitan o número 4. Por parte de Galogrín, o número 6. Porriño solicita o 3. O Celta solicita o 7. E 6 do Nadal solicita o 1. Imos a proceder ao sorteo do resto dos equipos. Non, temos unha solicitud, do Baxi Ferrol que solicita o número 2. Que a deixamos aquí xa. O cual o grupo quedaría co número 1, 6 do Nadal, co número 2, Baxi Ferrol, co número 3, Porriño, número 4, Cafés Candelas, número 5, Codigalco Carmelitas, número 6, Galogrín, número 7, Fenxa Celta U Vigo e número 8, Aceites Abril Esclavas. Imos agora co grupo B1. Neste caso temos solicitude de Compañía de María, que solicita número 6. Temos tamén solicitude de Cortegada, que solicita número 2. E temos solicitude tamén de Allariz, que solicita o número 7. Imos a proceder ao sorteo do resto. Co número 1, Celtas Galicia Playa. Número 2 estaría asignado a Trivium CLB. Número 3, CB Vilagarcía. Número 4, Salesianos Vigo. Número 5, CB Apóstol Santiago. Número 6, Compañía de María. Número 7, Allariz. E número 8, Autos Rodríguez Montes de Pordima. Con isto quedaría rematado o sorteo da primeira división autonómica femenina da segunda fase.